Rematamos esta etapa e gustaríanos darlles as grazas aos nosos queridos profes. A Cris por axudarnos tanto pola súa paciencia e polo seu cariño e amor. A Marta pola súa música, os seus bailes, as súas fermosas cancións que nos enchen de ledicia. A Rosa pola súa comprensión e ese divertida forma de ensinarnos inglés. Agustín polos seus novedores xogos sempre divertidos. A Eli por axudarnos a comprender un pouco máis o corpo humano con seus vídeos e experimentos. A Vicente polas súas bromas e historias tan interesantes. A Rita e Virginia por guiarnos nesas pequenas dificultades atopadas neste ciclo. Gracias, Hoy quiero gritar de emoción, me llevo algo en mi corazón. Hoy gracias quiero decir, hoy a alguien le quiero cantar, y tú sabes, jardincito, que es aquí. Ustedes estarán en todos mis días. Mi infancia siempre aquí estará. Adiós, mi directora, amigos y maestras. Yo siempre aquí los tendré. Siempre estarán aquí, ustedes siempre aquí. Mi infancia feliz aquí, yo niño feliz aquí. Gracias, gracias, hasta siempre. Ya.